A terceira mostra de viños do Carballiño despediuse este domingo tras 3 días na Praza Maior da Vila do Arenteiro, coa actuación da banda de gaitas e danzas O Irixo que puxo o broche final á xornada. A mostra, que comezou o venres 24, reuniu a preto dunha decena de adegas da denominación de orixe ribeiro e por primeira vez tamén houbo representación dunha adega portuguesa. A mostra de viños non é un evento illado, funciona como punto de partida da festa do pulpo, que se prolongará ata o domingo 9 de agosto con máis de 40 actividades culturais e lúdicas. A festa gastronómica, declarada Festa de Interese Turístico Internacional no ano 2022, celébrase cada ano o segundo domingo de agosto no Parque Municipal do Carballiño e culminará esa xornada con máis de 40.000 kilos de pulpo preparados por medio cento de pulpeiras e pulpeiros. Así pois, aínda que a mostra de viños xa rematou, o calendario festivo do Arenteiro continuará cheo de actividade durante as próximas 2 semanas.